Comienzo a este pleno extraordinario urgente. El punto primero é a ratificación da urxencia da convocatoria. Vai o expediente, como habíamos comentado, do Concello do Orzamento Xeral do ano 23, vai a aprobación da conta xeral que é inherente ao mesmo do exercicio 21, vai o reconhecimento extrajudicial de créditos, que é exclusivamente as facturas de Fenosa, para non ter que descontabilizalas, que generarían un problema metelas no ano que ven, que as podíamos meter no ano que ven, pero generaríamos un problema mayúsculo a hora de descontabilizalas. Motivo polo que veñen aquí son só, como podedes comprobar, son exclusivamente de Fenosa, como ben sabedes. O punto 5 é o tema dos servicios enerxéticos dos edificios municipales, o que é a estrutura de costes, que de momento é unha primeira fase precisamente para evitar o tema dos custes que veñen, o sea, a estrutura esta de custes é para sacar un pliego máis adiante, para facer o mesmo que fixemos co alumeado público, facelo cos edificios municipais, co cal, entre outras cousas, evitaríamos todos os recoñecementos extrajudiciales de créditos que temos con respecto a Fenosa, porque sempre ocurre o mesmo, ano tras ano. E o punto 6 é o convenio da Diputación de Pontevedra, que non tiña por que vir a este pleno, pero que nos piden de Diputación, que querían cerrar no ano deste ano, porque tamén teñen eles algún tipo de, digamos, foi o que nos pediron. Senón nos contábamos leválo ao pleno de xaneiro, pero chamáronos da Diputación para decirnos a ver se o podíamos levar no ano deste ano, porque querían deixar cerrado do ano deste ano. Aí simplemente se trata do que nos ceden unha parte que teñen en desuso, que a ceden ao Concello en propiedade. E a nós tamén nos interesa, obviamente, que quede cerrada no ano deste ano. A miña idea era isto leválo ao pleno de xaneiro, pero foron eles que nos o pediron. Un motivo polo que ven aquí, sin contar, é o reconhecimento extrajudicial de créditos que vos dixen de Fenosa. Vamos co punto 1. O primeiro punto é a ratificación da urxencia. Alguna intervención? Votamos a urxencia. Votación. Votamos a urxencia do pleno, por favor. Votos emitidos, 20 votos, si 11, non 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Imos co punto 2, Orzamento Xeral do Concello de Lalín para o ano 2023. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Sí. Eu quero que se sean 8 minutos as intervencións e 5 segundos, por menos o primeiro. Pero porque é unha cuestión de orden? Porque temos dereito, precisamente, a que se sean 8 minutos. Digo, que no tema dos orzamentos faltaría máis que non fueran 8 minutos, pero o regulamento temos dereito de 8 minutos. Digo, para que despois ela non teña menos. Se ela quere 5, 5, 10, 8, que teño dereito a ellas. Nos tiñamos o pleno ordinario mañá e non hai por culpa de ustedes. Quixeron cambiarlo por 23 e nos aceptamos. O pleno ordinario era mañá. Home, ten que ver que nos aquí estamos funcionando cun pacto. O pacto ese cambiado lo vos cando queredes. O pleno de hoxe é por nós? No, pero nos dixemos que non nos importaba ter o do 23, pero que tiñamos que ter un extraordinario. Se non tocaba o ordinario día 30. Bueno, ti que queres falar 8 minutos e 5? Eu quero a primeira intervención de 8 minutos. Moi ben, pareceme moi ben. Paz ten a palabra. Tes 8 minutos. Os que che fagan falta. Bos días. Bueno, pois chega a aprobación definitiva do último orzamento deste mandato e o cuarto preparado por este goberno nos 4 anos de goberno. É un orzamento que, salvo novidades, debería entrar en vigor o segundo día do ano, xa que o primeiro é festivo. Aos orzamentos presentáronse un par de alegacións, unha por parte da CIGA e outra por parte do Sindicato Uso,
que, valorado polos técnicos municipais, viron que había determinadas cuestións aí presentadas que se podrían considerar como inconsistentes. Na primeira exposición da primeira alegación semella un contido que é máis político que puramente técnico, polo que a fundamentación do que consta nese documento presentado, pois así figura. Insistir, a volver a insistir, xa que no pleno que correspondería facer o debate con detalle do orzamento, pois vostedes non quixeron estar presentes, así o valoraron e, o respetamos, pero ese sería o pleno onde cabría toda o detalle e todo tipo de valoracións ao orzamento. Insistir que algúns dos detalles deste orzamento que hoxe pretendemos que se aprobe definitivamente e sendo un dos poucos dentro das administracións locais de Galicia que se aproba en tempo a forma, decir que é o segundo maior orzamento da historia de Lalín, é o segundo máis inversor do orzamento récord do ano pasado. Mantén conxelada algo tan importante e que dou os seus frutos e daremos conta do que significou da presión fiscal neste concello. Un concello sin plusvalías nin ICIO e co IBI e o imposto de vehículos de tracción mecánica o máis baixo permitido pola lei. Ao mesmo tamén se lle hai que asumir que o Concello de Lalín mantivo no ano xa 22 e a previsión tamén para o 23 de ter tamén eliminada a taxa de terrazas. Este orzamento de cara ao 23 contempla tamén proxectos en marcha e o inicio dunhos novos conseguidos con fondos europeos e xestión con outras administracións dos que xa todos temos coñecemento e do que se dou tamén traslado destes distintos proxectos a día de hoxe xa conseguidos. Incremento de investimento en protección social, incremento ao esforzo económico en axudar aos colectivos sociais, deportivos e económicos do Concello de Lalín, e o que se vai aprobar, non temos dúbida, que é un bo orzamento para Lalín e para os lalinenses. A saúde económica do Concello de Lalín é boa, é moi boa, aínda cando neste momento se está a afrontar o plan de investimentos máis ambicioso da historia de Lalín, combinado con fondos propios das arcas municipais e as aportacións de outras administracións. Vimos ao longo destes días o que vostedes politicamente lles convén colocar de que a Concello está en bancarrota ou altamente endevedado. Pero hai que discernir, e xa así o fixemos, e con argumentos tamén nos podemos demostrar que os indicadores administrativos e os indicadores económicos reais distan bastante, xa que, aínda que a cantidade de crédito suscrito polo Concello é importante, nada ten que ver nin cos dispostos e menos aínda con aqueles que están a pagarse xuros. Neste momento, o Concello de Lalín solamente está a pagar xuros arredor de 131.000 euros correspondentes íntegramente ao crédito suscrito polo goberno anterior, correspondente á tramitación económica necesaria que vostedes tiveron que levar a cabo para afrontar as obras do EDUSI. A 31 de decembro do 2022, como reflite o informe da Tesorería e débeda do Concello de Lalín, situarase en torno dos 8,9 millóns de euros, dos que só se dispuxo en torno a 1 millón de euros para operacións do EDUSI, e os outros 7,9 millóns restantes só están solicitados e non utilizados. No parte de ingresos, a Tesorería do Concello de Lalín é moi forte, como demostra a última acta de arqueo municipal que se realizou de xeito anterior á reacción deste orzamento do mes de outubro e que deixa certificado que nas contas dos bancos de titularidade municipal hai depositados 5.939.949,69 euros.
Aínda que as partidas de ingresos rexistran incrementos en algúns puntos porcentuais, responden a axustes máis finos nos ingresos, considerando os recadados no ano anterior que non son incrementados nin relacionados con o aumento da presión fiscal. Hai partidas que non están contempladas neste orzamento, pero todos os programas que se desenvolveron este ano terán continuidade o vindeiro ano e, como consta, con similares partidas ou, nalgúns casos, con contías superiores que se irán suplementando ao largo xa dos primeiros meses do ano. A previsión da entrada en vigor é a principios xa da próxima semana, unha vez que saiga publicado no boletín oficial da provincia. E, por último, quero agradecer o traballo, unha vez máis, dos servizos económicos e dos departamentos implicados, tanto de Secretaría, Contratación e Tesorería, para que este orzamento se activase en tempo e forma, con todos os mecanismos e a redacción de todos os documentos para presentalo a este pleno. Nesta intervención, nada máis. Moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Sí, eu antes quería que me empezara a contar o tempo unha cuestión de orden ao secretario. Ten o tempo, non hai cuestión de orden. Non hai cuestión de orden. Ben, quero que preguntarlle... Vale, perfecto, xa non hai nin cuestión. Pregunta, non hai problema ningún. Usted pregunta e despois xa respondemos. Moi ben, pois quero preguntarlle ao secretario se entende que este pleno reúne as máis mínimas garantías por parte da oposición para poder estudar os temas que aquí se tratan, se non é unha indefensión absoluta, e se, outra pregunta, obviamente, se variaría absolutamente algo a efectos prácticos a tramitación de algún expediente se este pleno se realizara dentro de 2, 3, 4, 5 días. Quería que me contestara eso antes. Moi ben, continúe, xa digo que non. E cando me vai contestar? Non, que vai contestar xa contesto eu, non se preocupe. Non lle deixa o secretario contestar. Non, contesto eu. E aquí os debates son políticos, contesto eu. Sí, pero para algo están aí sentados e teñen a súa función. Xa sei que non lle vai gustar a contestación. Si, xa vai un minuto perdido. Mire, o que están facéndose aquí é de auténtica vergonza. É dunha falta de democracia e de formas que nunca aconteceu na historia desta casa. Convocáronos para un pleno de 6 puntos 50 minutos antes. 50 minutos antes. Díganme vostedes se esta oposición ten capacidade tan siquiera de imprimir a documentación 50 minutos antes de celebrarse este pleno. Un pleno que, desde logo, non é baladí. Un pleno no que se trata, ni máis ni menos, co documento máis importante e que rixe, desde logo, todo un ano como son os orzamentos. Vostedes incumpriron sistemáticamente o que acordaron en xunta de voceiros. Sistemáticamente, chegando á prepotencia de meter a maiores puntos que nin tan siquiera ao longo da mañá de hoxe foron capaces de ter a máis mínima decencia de realizar unha chamada dicindo que se iban a incluir esos puntos. Isto é o goberno que temos. Mire, nós xa llo dixemos no anterior e así nos ausentamos do mesmo. Eu tamén lle digo que non vou ter máis de 8 minutos porque, desde logo, rematar auséntome, pero por dignidade. Creo que vostedes están utilizando, en termos políticos, obviamente, a súa maioría absoluta como unha dictadura. Están amordazando a oposición. Non se esquezan que a oposición ten 500 votos máis co seu partido e que representa incluso a 500 veciños máis. Teñen que saber que a democracia non se basea en erguer o brazo e en pasarse todo en función do que a vostedes lle interese. Aportan algo hoxe aquí que é, desde logo, imposible de que nós podamos analizalo, de que nós podamos, desde logo, consultalo para ter un mínimo rigor de dar este debate e un mínimo rigor de poder debatilo. É máis que evidente, ademais, por iso lle fago as preguntas ao secretario, que insisto que se contesten neste pleno, de que este pleno se podería ter convocado sin ningún problema, un pleno extraordinario urxente, ni máis ni menos. Se podería ter convocado até o día, por exemplo, até este sábado, e, polo tanto, que nos dera tempo a poder ter a documentación en tempo e forma, vale? E entraría en vigor. E insisto, inda que non entrara en vigor a 2 de xaneiro, insisto na pregunta se tería algún efecto
práctico sobre algún expediente. E saben vostedes que a contestación, por eso están amordazando hasta o secretario municipal, que a resposta é máis que evidente que non. Vostedes, obviamente, o que non lles interesa é que aquí haxa debate, o que non lles interesa é que teñamos acceso á documentación e o que lle interesa é ter, desde logo, unha oposición que non teña o máis mínimo acceso nin garantías para poder exercer a súa función. Vostedes, desde logo, están chegando a límites, insisto, que nunca aquí se deron, nunca aquí se deron. Mire, incluso chegan a traeros aquí sin avisar facturas da luz, cando por outro punto nos queren vender a moto de que van presentar un plan para abaratar a luz, facturas que pola súa incapacidade manifesta non sacaron o contrato por ni máis ni menos 247.000 euros, casi 248.000, que por culpa da súa incapacidade os veciños de Lalín estamos pagando entre un 10 e un 20% máis do coste da mesma. E depois teñen dous recursos de dous sindicatos que lle din clarísimamente como funcionan vostedes, subíndolle 40.000 euros a 4 funcionarios de clase a 1, por tanto, dos que máis cobran, e onde están as prioridades de vostedes. Sen motivación, cun claro conflito de intereses e discrecionalmente. E, obviamente, pola porta de atrás, como nós xa dixemos. Eu creo que, claro, o seu modelo é, efectivamente, de prioridade de gasto é este. 40.000 euros para 4 funcionarios amigos, 100.000 euros en orquestas, pero, desde logo, 0 euros para as prioridades que moitas e moitos veciños e familias do noso concello teñen. Aí sí que, desde logo, son o goberno máis insensible da historia. E, mire, para nós, as preocupacións de vostedes se describen perfectamente no que está acontecendo neste pleno e que, desde logo, nin tan siquera nos dan a oportunidade de ter as máis mínimas garantías democráticas de poder estudialo. Están con dous recursos de dous sindicatos que incluso lle din clarísimamente que están sin motivación, esas subas que están sin negociación previa, algún que incluso lle di que xa trasladou a Fiscalía, nin máis nin menos, que cuestións que lle afectan, e outro que lle está advertindo que obviamente vai ir vía judicial se isto vai adiante. E vostedes son impasibles e vostedes están nunha fuxida cara adiante, obviamente, cumplindo compromisos, porque saben que a partir de maio van estar fora deste goberno e o único que lles interesa, desde logo, é contentar aos seus. E para nós isto é gravísimo. Eu lle digo con total humildade, con total respeto, que, mire, eu agardo que e isto non depende nin do que diga eu, nin o BNG, pero agardo e teño a esperanza máis absoluta, e o digo con máximo respeto e humildade, que sexa o último orzamento que vostedes aproben. Que a partir de maio, desde logo, nós, como BNG, estamos dispostos a liderar un goberno radicalmente oposto a que vostedes representan, que é a falta de transparencia, o caciquismo, a falta das máis mínimas garantías democráticas para poder levar adiante as funcións de fiscalización e de control, que é o que nos toca cando estamos na oposición. Carecen de proxecto, pensan que e actúan clarísimamente nesa fuxida cara adiante, sabendo que están na súa conta atrás, pero tamén, e permitan unha expresión sin querer ofender a ninguén, funcionan como unhos señoritos andaluces, como se isto pensaran que isto fora o seu patio. Así é como funcionan vostedes. Pensan que isto é o seu patio e que poden facer cos recursos dos veciños e veciñas de Lalín o que queren. E, desde logo, desde o BNG decimos clarísimamente, poderán levar ao límite e forzar o límite o que a lei di. Poderán, desde logo, abusar das competencias que teñen, pero aseguro que co BNG non van contar co beneplácito, desde logo, para facer o que hoxe vostedes están facendo aquí. Insisto, co oscurantismo máis grande, coa falta de transparencia máis grande e, insisto, amordazando incluso os funcionarios de escala estatal máis importantes para nin tan siquera deixarlle contestar dúas preguntas que é o único que lle estou facendo colación neste pleno. Nada máis, e eu xa lle digo, é imposible que alguén poda estudar toda esta documentación en 50... Que demagogo é? O que é un demagogo, o que é vostede un demagogo de tono e lomo, pero non lle se preocupe que lle vou responder. Se se vai, que sepa que lle vou responder igual. E por non vai ter turno de réplica. E vou zurrar duro, porque é vostede un demagogo e, sobre todo, desde o punto de vista político, é impresentable o que vostede dice. No, perdóname.
Voulle dicir unha cousa. O turno de palabra en democracia, o turno de palabra tócame dalo a min, non a vostede. Non a vostede. Non se preocupe que eu explicareino. Turno para o PSOE. Ten a palabra, Alba. Ben, eu de verdade vou falar nun tono un poquinho máis suave, pero vou ser igual de contundente. A min a verdade é que me parece un escándalo. Xa o dixen no pleno dos orzamentos a comezos de decembro e repito unha vez máis, vostedes rinse de nós e rinse, polo tanto, de boa parte dos arinenses que son os que a oposición representa. Resulta que convocan un pleno urxente para hoxe ás 13:01. Pois ben, avisan e quedan de convocalo a primeirísima hora do día. Non poñemos trabas, aínda que a nós nos resulta e nos resultaría e nos é moi complexo chegar a tempo de ver a documentación e facer todo. Non poñemos pegas. Ainda así, a meirán de parte da documentación deste pleno no que hoxe se supón que debemos debater e votar a nosa postura, témola fai 50 minutos. Igual que a convocatoria en firme do pleno. Non cumpliron a súa palabra. 50 minutos tivemos para ver a orde do día e para ver a documentación na súa totalidade. Vostedes de verdade creen que isto é serio? Vostedes creen de verdade que hoxe podemos chegar aquí e intervir ou votar con todo o coñecemento do que votamos? Vostedes creen que 50 minutos é tempo suficiente para abrir as 40 carpetas de documentación e abrir, ler e estudar as deceas de arquivos que esas carpetas conteñen? De verdade creen que isto é serio ou é un cachondeo permanente? Creen que podemos subir as escaleiras do Concello cara ao salón de plenos lendo por primeira vez os recursos presentados aos orzamentos, que, por certo, no fondo poderíamos estar de acordo con eles, pero é complexo desgranalos e tomar partida sen ter tempo suficiente, nin sequera para lelos con calma. Creen vostedes que unha persoa que traballa pode estar toda a mañá na súa xornada laboral pendiente de entrar na sede electrónica unha e outra vez para ver se ten de unha vez por todas a documentación do pleno que unhas horas despois se vai celebrar? Creen que isto é posible? Creen que isto está ben feito? Ningunha chamada súa tivemos para explicarnos esta demora. Ningunha. Nin a máis mínima decencia tivemos. Dixémoslle varias veces xa, e eu creo que xa o dixen no pleno anterior, deixen a soberbia fora desta casa. E non contentos con isto, atopámonos agora, vendo a orde do día, que meten un expediente máis a maiores para aprobar facturas por recoñecemento extrajudicial. Unha vez máis, para non perder a costume. E así veñen 247.901 euros de facturas de luz, dos cales non vimos nada, o único que me deu tempo a ver foi o importe, e iso que gracias ao coordenador pois non é lento encendendo ou abrindo documentos, senón nin tempo me daría a ver iso. De verdade que creo que poderíamos ter o último pleno do ano ameno e distendido, se vostedes tiveran a vontade, que non a teñen. Se vostedes non pasaran por riba de todo como fan de xeito habitual e continuado como se dunha apisonadora se tratara. Erguémonos xa no pleno de decembro en sinal de protesta, no pleno dos orzamentos, e non dubido en facelo de novo, porque isto non é nin serio nin formal. Xa o roguei en varias veces e en varias ocasións, e fago unha vez máis. Non nos fagan perder o tempo. E levantámonos. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Teresa. Bueno, bos días. Eu tamén voto en falta esa chamada de disculpa porque nos dixeron que o pleno iba a estar convocado de 9:30 a 10. O pleno estuvo convocado ás 12 da mañá e nadie nos chamou para decírnolo. Nos, sí que é verdad que se cambiou o pleno ordinario porque foi unha petición nosa que vostedes aceptaron. Entonces, ese pleno ordinario quedouse de que se iba a convocar un extraordinario que iba a ser no día de hoxe e a hora que sí que aparece na convocatoria. Pero nese orden do día deste pleno só iban vir si había alegacións ao orzamento, a resolución das mesmas para que entrara en vigor ya a aprobación da conta xeral. Eso foi o pactado. Pacto que vostedes non respetaron porque incluíron
outros temas. De feito, había unha reunión de portavoces o lunes por uns temas que se quedaron adiados e tratouse e informóusenos nunha reunión de traballo sobre o estudio de custes para sacar o contrato do alumeado dos edificios públicos, que o aceptamos, é dicir, que viñera a pleno porque é un estudio de custos, non ten nada máis, entonces, bueno, íbaselle dando para adiante este contrato. Non, e onte ás 2 chamóusenos para informar que viña o convenio de Mouriscade. Entonces, agora vamos a entrar, vounos desgranar de punto por punto. En canto aos orzamentos, nadie nos informou de se había alegacións ou non, nos non o sabemos. Eu onte falei con Paz, dixo que así iba a haber, e que se iban resolver, e que se iban convocar, e que xa nos darían cumprido o recado. A mí nin se me dixo se habían presentado alegacións, se non se habían presentado ou nada. Eu soupen que había alegacións ás 12 da mañá, cando accedín á convocatoria. Soupen que había un informe do secretario, lóxicamente da interventora, porque son precisos. Non nos tiñamos, co cual non nos dou tempo ni material a lelo, porque o entenderán perfectamente que a 1 da tarde estábamos sentados neste salón de plenos. Os orzamentos xa foron convocados nun pleno extraordinario. Cando viñamos a esas comisións, o secretario díxolles, contestándolle a Paz, que non cumplíamos o tempo para facer o pleno, non había as horas necesarias. E Paz contestoulle que o asumía o goberno. Díronos a documentación, sí, Paz, aquí sentados neste salón dixeches que asumía o goberno eso de que non cumpliramos os plazos. Sí, están aquí testigos, e é unha pena que non esteo só, e están os seus compañeiros tamén para dicilo. E está a grabación do pleno anterior no que o señor alcalde lle preguntaba se había usted dito eso e usted asinteu de que sí. Se non, remítome xa solo a esa simple grabación. Asumir a convocatoria, que é diferente. Vale, porque non cumplía o tempo para poder a convocatoria. É moi diferente Non. do que eles pretenden colocar. Non. Asumir a convocatoria. Eu non cortei a ninguén, nin teño habitual cortalo. Vale. Bien. Continúa, por favor. Despois, presumen de que traen 4 orzamentos, aprobaron un orzamento, acábanoslo de decir, acábanos un orzamento e o primeiro ano de mandato traballades cun prorrogado, que é o que fai é bloquear a intervención, porque hai que, aprobaron a decembro, houve que volcar todos os gastos contables a ese orzamento que aprobaron tarde, porque nós non o dimos aprobado por estar en minoría, que senón aseguro que o tiñamos aprobado, e despois teñen esta desfachate de presumir que o que fixeron foi bloquear, deso sí que poden presumir, os servicios de intervención. Non poden presumir de que aprobaron 4 orzamentos porque non nos imputaron os anos naturales. Polo da conta xeral, lógicamente, é un documento técnico que tiñan que aprobar, que o fixeron tarde, porque a hora de priorizar o traballo en intervención tamén o fixeron mal. En vez de darlle prioridade para que puderan traer este documento, priorizaron outros traballos, entonces o Departamento de Intervención ten o persoal que ten, traballan arreo, pero dan sacado que dan sacado. Entonces ven a límite, porque estamos a día 29 de diciembre, pola súa culpa, por culpa do Goberno, única e exclusivamente. Do recoñecemento extrajudicial nadie nos informou, nadie. Eu falei contigo, Paz, onte, e non me dixeches nin que ibades meter facturas en recoñecemento extrajudicial. Nadie, é dicir, soupémolo... Pero se houbera o pleno ordinario mañá, podía ir fora do orden do día, que sí? Podía ir por urgencia fora do orden do día. Se houbera o pleno extraordinario de mañá, que non hai ordinario, que non hai por culpa de ustedes, porque nos pediron a cambiálo. Porque se viñera o pleno extraordinario, mire, a conta xeral podía vir por urxencia nun pleno ordinario. O recoñecemento extrajudicial de créditos último podía vir nun pleno ordinario, sin ningún problema. É que non pode vir, sabe por qué? Porque non é ordinario. Se fora de mañá que é ordinario, podía vir perfectamente, Teresa. E vostede sabe, polo tanto non faga demagoxa. Se fora o pleno ordinario mañá, que nós non o quixemos cambiar, que o cambiamos por ustedes. Por ustedes, non se preocupe que lle dou máis tempo que queira. Cambiámoslo por ustedes. Se viñera o pleno ordinario de mañá, voulle dicir, mire, convenio de diputación, que nos pida a diputación que sexa deste ano, metíamolo por urxencia fora do orden do día. Ningún problema, porque era ordinario. O tema da estrutura de costes, metíamolo por urxencia fora do orden do día porque era ordinario. Recoñecemento extrajudicial de créditos, metíamolo por urxencia porque non tiña ningún problema, porque tiña que ir no ano deste ano. Iso prodúcese que ao non ter mañá o pleno ordinario e ter hoxe un extraordinario é cando se produce ese problema. Se houbera o ordinario que estaba programado, pero sabe unha cousa, como se levantan vostedes nos plenos, non se preocupe, que non pactaremos máis cousas de plenos. E non xa lle digo que non vamos a adiar ningún pleno.
Non vamos a adiar ningún pleno que de legislatura. O que poida vir, pode vir, e o que non poida vir, que non pode vir. Sinto moito. Asegúrolle que non vou deixar cambiar ningún pleno do que está fixado. Por qué? Porque vostedes fan trampa. Fan trampa. Sí que fan trampa, porque se nós tuviéramos mañá o pleno ordinario, metíamos isto todo perfectamente normal. E non o podemos meter no pleno de mañá porque non o hai. Ou quéreme dicir vostede que o reconocimiento extrajudicial de crédito, si mañá houbera o pleno ordinario, non se pode meter por urxencia no pleno ordinario? Sí, perfectamente. Non se pode meter o estrutura de costes? Sí, perfectamente. Non se pode pedir o convenio de Moriscade? Sí, perfectamente. Si mañá houbera o pleno ordinario que lle tocaba ver é que non hai por petición de ustedes, demagogos que son, mañá metíamos no pleno ordinario o que lle toca ao pleno ordinario. E a maiores por urgencia, fora do orden do día, metíamos todas estas cousas. E sabe unha cousa, vostede sabe que se non metemos antes o das facturas de Fenosa é porque non o ten preparado a intervención, se non o hubiéramos metido. Que queremos ocultar, como dicen vostedes que queremos ocultar no tema de Fenosa? Por favor, Teresa, se ustedes non haberan adelantado este pleno, que me arrepinto, xa lle digo, arrepinto bebendo a súa actitud, arrepíntome de haber cedido, arrepíntome, mañá tiñamos o ordinario e iba todo sin problema ningún, e todo perfectamente. E eso eu creo que non está sendo xustos para nada. Pero bueno, vos queredelo facer así, queredes facer esa escenificación. Non vos preocupedes que o pleno ordinario vai ser cando toque. E non o vamos a cambiar máis, non quede de mandato, non vou a cambiar máis plenos ordinarios. Da igual que como si toca o día que non pode vir ninguén, vai haber o pleno ordinario igual. E o que non pode vir que non veña. Porque nós tendo mañá o pleno ordinario tiñamos arreglado todo. Levábamos ao pleno ordinario de mañá o orzamento, levábamos o pleno da aprobación da conta xeral, levábamos absolutamente todos os temas ao pleno de mañá, todos. Ibas en 3 minutos, puxinche 5. Continúa. Vale, eu non sei se se escoitou na réplica que me quixo dar a min para darlle unha lección aos que non están presentes, porque usted di que, sí, eu non o cortei, verdad que non, en ningún momento. Se fai o favor, gustaríame intervir e facer a miña intervención sin interrupcións. Non ten problema ningún, continúe, ningún problema. Usted aquí as cartas na baralla son as mesmas. Usted dime que se mañá houbera o pleno ordinario que o metería por urxencia, co cual non nos daría a documentación. Nós o que lle estamos dicindo, e eu recoñecino, eu falo por o noso grupo de compromiso, é que nós tiñamos un pleno extraordinario pactado no que se iban meter, se había alegacións do orzamento, ya a conta xeral. Como se va a meter? Pero é imposible, Teresa, é imposible, porque o orzamento acababa a exposición onte. É imposible. Pero quéreme escoitar. Bueno, nós tiñamos pactado ese pleno extraordinario no que viñan esa orde do día e que ese pleno se iba a convocar hoxe. Neses 2 puntos. Entón, o lunes añadiron un máis, que yo aceptamos. Onte chamaron para añadir outro máis, que a señora teniente alcalde sabe que o ás 10 da mañá non dirá cedido ainda. Porque eu chamei na ela ás 9, que era cando estaban os funcionarios, e dixenlle, mire, que estou bloqueada en Gestiona. Entón, díxome, faloche co Departamento de Informática que te chamen. O Departamento de Informática chamou máis 10 e xa dirá cedido. E non era un problema de claves, porque eu accedo co certificado, co cual aí non hai claves. Estaba bloqueado, non sei o porqué. Non din accedido ao expediente de Mouriscade hasta hoxe a mañá. Como ustedes o mandaron onte, ás 2:30 da tarde, xa non había aquí funcionarios a quen chamar, para que o adelantaran por outro tema. Entonces, esa é usted, todo o que argumenta a súa defensa é que se houbera un pleno ordinario mañá que o meterían por urxencia. É dicir, vostedes o que non queren é darlle traslado á oposición para que poidan estudiar en debida forma os temas. Porque metelo mañá por urxencia é o mismo que a convocar un pleno ás 12 para traelo. É dicir, se o trae, claro que está en todo o seu dereito, tamén está en todo o seu dereito de convocar un pleno extraordinario, urxente, como fixo, pero eso non é darlle a documentación para que se poida estudiar. E se usted tuvera mañá o pleno ordinario e o trae por urxente e non lo dá no pleno e se añade á orde do día, claro que sí que o pode facer, pero non nos dá tempo a oposición, por eso nós estamos cabreados de que non nos dé tempo para estudiar e fiscalizar os asuntos que van na orden do día, que creo que é o noso dereito podelos estudiar e fiscalizar, que é o que lle queremos transmitir. E é o que queremos que sepan, que se nos dou traslado da documentación ás 12 da mañá do día de hoxe, que está en seu dereito, sí. Está ben feito? Para min non, porque non hai tempo material para desmenuzar os expedientes. Porque no de Mouriscade, usted di que en 5 anos, porque a min sí que me gusta traer os expedientes de pleno ben estudiados.
Lino, por encima, no tempo que me dou. Usted colle un montón de edificacións que se compromete a telas rehabilitadas en 5 anos e un uso de 30. E vostede despois, eso considera... E a Diputación sabe por que lle manda a traer este pleno? Porque ten medo que se arrepinta de facer a mutación de manial aceptada de forma subxetiva por vostede, porque a Diputación desfíxose dun montón de inmuebles que non ten que arranxar. Unha boa negociación sería que vostede, que a Diputación, arranxara todos eses inmuebles e que despois non lo deixara usar. Non, usted collos todos, vai nos rehabilitar a conta dos cartos dos lalinenses e despois temos comprometido o uso durante 30 anos. E esa rehabilitación tena que facer usted en 5 anos. E esa documentación dánola hoxe, para que non se poida nin ler, nin contar con todo o expediente. Esa é a súa forma de actuar, pero despois criticaba cando nós tuvemos que reurbanizar o CIS, porque a Xunta non nos deixou outra forma de facelo. E aí sí que non era boa xestión. E boa xestión coller os edificios e a rehabilitalos. Ustedes non teñen unha doble vara de medir e non son coherentes. E o mínimo que tiñan que facer era, se metían máis temas na orden do día, era coller e chamar e poñelos a nosa disposición, cousa que non fixeron. Entonces non veñan poñendo de excusa que mañá había un pleno ordinario que pedimos cambiar, porque o pleno ordinario de diciembre a día 30, por motivos laborales, saben perfectamente os que están na súa bancada que traballan na empresa privada que son datas moi malas para todos. Entonces, ustedes collen e traenolo. Pactamos unhas cosas e incumplen o pactado. Que ese é o problema seu, que nunca respetan o que se pacta. E despois queren decir que se fixeron ordinario e que viña por urxencia. Ustedes o que non poden é darlle a documentación á oposición para que estudien no momento, porque senón non hai labor fiscalizadora. E cando se pide a intervención dun técnico, o técnico ten que intervir. Que sí, que usted ten que lle dar a palabra, pero é moi pouco ético que non lle dea cando lle estamos preguntando unha cuestión técnica. Grazas, nós tamén abandonamos o pleno. Moitas gracias. Esa é unha forma cobarde, dona Teresa, é unha forma cobarde de non escoitar as explicacións dos demais, porque parece mentira que por culpa de vostedes, que adentouse o pleno ordinario, tiñamos que irán facer a nós partícipes das súas neglixencias, porque sabe que lle digo? Que non vamos a adiantar ningún pleno máis porque o pida a oposición no que queda de mandato. Así acabase todos os problemas e así cada un xa vai cando lle toca. Ben, obviamente, o que lle fastidia a oposición non é que traigamos isto nun pleno extraordinario urxente, porque é un pleno extraordinario urxente que dá igual que o vexan unha hora, que dúas, que tres, que cinco. É un pleno extraordinario urxente donde é matemático, donde no pleno vai unha conta xeral, que é a conta xeral do Concello de Lalín, que queremos aprobar no que queda de ano, obviamente, donde vai o orzamento xeral, e donde vai unha estrutura de costos para intentar aforrar nos edificios municipais entre un 20 e un 30%. Ese é o que lles fastidia. O que lle fastidia a oposición é a xestión con mayúsculas. O que lle fastidia a oposición é non ter que dicir nada do orzamento cando os presentamos e que prácticamente non fixeron ningunha roda de prensa ningún dos grupos porque non foron capaces nin de criticalo. Entón non fixeron ningunha roda de prensa e despois o que quixeron foi facer que parecera como que non tuveron tempo para estudialo, cando o presuposto foilles dado en tempo e forma, e cando ningún deles fixo ningunha valoración do mesmo, e simplemente o único que se cambiou é 6 ou 7 horas de adianto o pleno, e aí intentaron montar a que quixeron montar para xustificar a súa ausencia do pleno e de non haber traballado o mínimo que exixe a norma para traballar a calquer membro da oposición. Por lo tanto, eu lamento que a eles lle doia, o que realmente lles doia, é que nós cumplimos 4 anos, 4 orzamentos, nós dixemos que o orzamento iba a entrar o 1 de xaneiro en vigor, e ese é o que queremos, que entre o 1 de xaneiro en vigor, por eso temos que convocar este pleno extraordinario urxente, senón non entra o día 1 de xaneiro, bueno, neste caso o 2, porque o 1 é festivo, e o que vai ser o último orzamento que fagamos ou non, dicirlle ao señor Vilariño que dirán os veciños de Lalín. Claro que el, que a súa chulería, que a súa prepotencia, probablemente non se dé conta de que, ao mellor, o que el conta non é o que contan os veciños de Lalín. Pero como aquí a oposición, por parte da oposición, se quere vestir antes de cazar oso, se quere utilizar a piel, ao mellor sale o tiro pola culata. Pero iso vai ser
unha determinación que van tomar os veciños de Lalín, que non o vai tomar ningún grupo político, senón que cada grupo político dirá o proxecto que ten para Lalín, e os veciños de Lalín, todos e cada un que teñen direito ao voto, serán os que digan que proxecto queren para Lalín. E o proxecto que queiran a maioría dos veciños de Lalín é o que hai que respetar. E quen sume máis concelleiros será o que goberna. E se somos nós, seremos nós, e se son eles, serán eles. Pero, en todo caso, o que é de pouco recibo é que por non traballar, porque eles realmente non traballaron nada neste orzamento, que, como digo, non fixeron ningunha valoración, nin positiva nin negativa. E o presuposto foilles dado, de acordo ca norma en tempo e forma. E, por tanto, que agora digan que porque hai unha reclamación, por certo, unhas reclamacións moi curiosas, hai dúas reclamacións ao presuposto. Unha dun sindicato que se chama USO, que nin ten representación en Lalín, pero é que non se presenta. Xa non se presenta as eleccións sindicales de Lalín. E recurre o noso presuposto. Ese é como se eu recurro o presuposto de Vigo, ou de Santiago, ou de Almería. É exactamente igual. Teño dereito a recurrilo, sí. Calquera español ten dereito a recurrilo. Pero cando menos é sospeitoso, cando menos é moi, moi sospeitoso. Eu non digo, non sei quen está detrás, nin quen non. Pero, desde logo, é sospeitoso que a USO faga o que fai sistematicamente tanto ano pasado como este, porque non ten razón de ser que un sindicato que non ten nada que ver con a Lalín, absolutamente nada, porque por non presentarse, nin sequera se presenta as eleccións sindicais, pois é moi triste que sexa o que recurra o presuposto de Lalín para provocar un pleno, porque hai que decir que se non foran os recursos destes dous sindicatos, non habría que convocar este pleno, quedaría o presuposto aprobado automáticamente. Pero claro, hai un sindicato que non sei por que nin por que non, sin ter nada que ver con Lalín, recurre o presuposto. Xa o fixo ano pasado, vou facer este ano. E logo hai outro sindicato que se chama CIGA, que curiosamente, que no firma é o señor Merallo, que foi na lista do bloque. Non sei se a xente ao mellor é parva, pero queren non facer paro, pero non se dan conta. A reclamación da CIGA ben feita polo señor Merallo, que foi na lista do BNG nas últimas municipais, que non saleu concelleiro, pero que foi na lista do BNG. E, curiosamente, se se ve o argumentario do recurso da CIGA, é exactamente o que dixo Paco Vilariño neste pleno. Exactamente igual. É exactamente. Casi se podía calcar. Por lo tanto, BNG e CIGA é a mesma cousa, non teño ninguna dúbida. Ao mellor noutros sitios non, pero en Lalín non teño ninguna dúbida. Porque o señor Merallo escribe ao ditado do señor Paco Vilariño, exclusivamente. Por lo tanto, a ver, que nos queiran facer parvos a estas alturas da película, non. Eu podo aceptar calquer crítica, pero que me fagan parvo non. Porque, cando menos, son tan espabilados como poden ser eles. Ahora, eles creen que son máis listos que os demais. E iso é o seu error. Por lo tanto, este presuposto, se non fora recurrido por a CIGA, que é o bloque, é o brazo sindical do bloque, non hai dúbida ninguna. De feito, xa se mimetizan, como digo, indo nas propias listas do bloque, co cal, xa, se algunha dúbida había, non debería haber. Este recurso está presentado polo señor Merallo. E a USO, que non sei que contacto pode ter con Lalín, nin a través de quen. Desde logo, a través de ninguén do goberno non é. Eu tampouco digo que sea xa a través da oposición, porque non teño datos. Pero, desde logo, cando menos é moi sospeitoso, que un sindicato que nin se presenta ás eleccións en Lalín recurra sistemáticamente o noso presuposto e mande temas á Fiscalía. É moi sospeitoso. É moi sospeitoso. E aquí, que nos traten de parvos, non estamos pola labor. Así que, obviamente, eu sei que realmente, por eso queren escenificar, levantándose dos plenos, queren escenificar, que é un acto de cobardía, porque, lóxicamente, eles din o que queren e marchan. Se te levantas dun pleno, pois non veñas ao pleno. Porque, lóxicamente, o que queren é que eu non lle responde, pero porque, por suerte, que temos a ferramenta da grabación para que o que estou dicindo sei que o van ver. Sei que o van ver, seguro, non teño ninguna dúbida, por iso lle estou contestando, porque xa que non teñen a valentía de estar sentados nos seus escanos, pois estou lle respondendo exactamente igual, porque eles interviron, eu túvenos que escoitar. Vostedes imagínanse que ocurriría se
fora ao revés. Vostedes imagínense o que sería se eu falara que como alcalde presidente teño o meu dereito de poder facer turno da palabra cando estime oportuno, se eu dera un panexírico e logo cando lle vai a dar o turno a eles que me marchara do pleno. Que nos vería? Que nos vería? Porque eles veñen aquí, din o que lle dá a gana e como non queren que lle respostemos, marchan. Pois por iso lle estou respostando, dicindo que son uns cobardes, que son uns nugallaos, que son vagos hasta o límite insospeitado, que non se molestaron en mirar o orzamento, non se molestaron en mirar o orzamento, e agora queren racharse as vestiduras dicindo que non tuveron tempo. Pero tempo para qué? Tuveron tempo suficiente para dicir a CIGA que recurra ao presuposto e que así ten que volver a pleno e para poñer a un sindicato a escribir o ditado dun partido político, que é o que ocorre aquí co caso da CIGA, e para que outro sindicato estrano, no sentido de que non ten representación, nin siquiera se presenta as eleccións, pois tamén o recurra. En todo caso, eles están no seu dereito de decir o que queiran, pero a verdad só ten un camiño. E a verdade é que o que lles doe en conciencia e na realidade é que o Concello de Lalín, o goberno do Partido Popular do Concello de Lalín, en 4 anos fixo 4 orzamentos, un por ano, que é o que marca a norma. Eles en 4 anos fixeron 2 orzamentos. É que non digan a trampa, é que non tiñamos maioría absoluta, porque é unha trampa, é mentira. Non tiñan maioría absoluta, pero podían habelo traído ao pleno, se o fixeran, que non o fixeron, podían haber traído o presuposto e logo ligalo a unha moción de confianza. E a moción de confianza non tiña ningunha posibilidade de que a ganáramos nós, porque o voto do non escrito non valía. Por lo tanto, se foran traballadores, ou hubieran traído ao pleno do Concello de Lalín en tempo e forma, ou hubieran traído o seu orzamento, obviamente iballe salir rexeitado, con 11 votos contra 10, e o día seguinte, o minuto seguinte, o alcalde podría convocar un pleno suxeto a unha moción de confianza. E aí xa non teríamos posibilidades de votar o orzamento abaixo. O que pasa é que había que facelo. Simplemente que en vez de un pleno, había 2. Por iso cando din, é que nós non tiñamos maioría absoluta. Mentira. Vos para facer o orzamento tiñades maioría suficiente, ligando como fixestes nunha ocasión a unha moción de confianza. Pero é que é moi fácil escudarse en que non fixemos unha cousa botándolle a culpa aos demais, cando a culpa ten un solo. Nos en 4 anos fixemos 4 orzamentos. Eu sei que agora que estamos chegando ao final do mandato, a oposición dolle moito que nos cumplamos cos requisitos, e que cumplamos co que dixemos, e que fagamos xestión con mayúsculas, porque a xestión que estamos facendo é xestión con mayúsculas. Tendo, como tuvemos 2 anos podres por culpa da pandemia, nós, en 4 anos, a parte dos 4 orzamentos, fixemos xestión de fondos propios hasta un límite que o presuposto do ano pasado e o deste ano son os 2 orzamentos máis grandes da historia, de Lalín. Iso quere dicir que con fondos propios levamos o nivel dos orzamentos a onde nunca antes estuvo e cunha envidiable saúde económica. A parte de facer unha boa xestión dos nosos fondos, pois fixemos xestión ca Xunta de Galicia. Nunca tantos cartos viñeron para Lalín da Xunta de Galicia como no orzamento do ano que ven. Nunca. E neses cartos non está metido, por exemplo, algunhas cousas que podrían estar metidas, porque as van facer igual, pero que son de resultas e, polo tanto, son de partidas globais que cando se metan aquí, algunhas cousas de concentración, etc., eso non está recollido nominalmente para Lalín, pero vai ser para Lalín. Polo tanto, para Lalín non vai ser só o que aparece con nome e apellidos nos orzamentos da Xunta, senón que hai unha letra menuda que a maiores hai partidas xenéricas das que tamén Lalín vai a participar. Nos fixemos xestión con mayúsculas coa Diputación. Por eso, a parte do Plan Concellos,
que é o que nos toca, entre comillas, digamos, por lei, trouxemos cousas para a LIN, como, por exemplo, a senda que vamos facer, que se vai facer e que está xa adxudicada en Prado, hasta Vilar do Río. Por eso, no Reazpón, quedamos entre os primeiros e disfrutamos dunha subvención de 1.300.000 euros. Por eso, agora, no punto do orden do día, ven o que nos deixan de Moriscade, que quixeron dar a entender que era como un regalo envenenado. Hombre, hai que ser un pouco respetuosos, cando menos que a intelixencia. Un mínimo de respeto. Como que non nos interesa ao Concello de Lalín que os muebles en desuso pasen a Aranós, e, sobre todo, que hai 2 inmuebles que tiñamos nós, como é o albergue Vicente Agulló, como é a área recreativa que a fixo a Diputación, ou como é o club hípico que fixo o Concello, é que eso estaba en precario e agora pasa a estar en propiedade. É que ter ali 2 hectáreas de terreo do lado de baixo do club hípico molesta aos señores da oposición. Pois aquilo que é da Diputación pasa a ser do Concello. O solar é onde está a Espadeza. Outro solar que queda para diante da Espadeza, igual onde está o club hípico e igual onde está o albergue Vicente Agulló, eses sitios que son terreos da Diputación cedidos ao Concello por 30 anos pasan a ser para sempre dos veciños e veciñas de Lalín. Iso parece que lles molesta. A maiores, claro que hai a casa, e máis claro que hai o laboratorio vello e o hórreo e o forno, é que non lo pasan, é que deberían non pasar restaurado. Restaurado para qué? Se ainda non decidimos o que imos facer ali. É que eles saben o que imos destinar. Pero ahora que o temos en propiedade, é cando podemos arquizar un proxecto europeo ou facer un concurso de ideas para ver a que dedicamos Moriscade. Se non fora noso, podría facer ese concurso a Diputación. Pero o Concello non. Nós, para poder meter eso en fondos europeos, é pedir un proxecto para poder restaurar a casa, para poder restaurar o albergue, perdón, para poder restaurar o que é o laboratorio antigo, e máis toda aquela área, temos que ter en propiedade. Por lo tanto, a partir de agora, poderemos pedir algún proxecto europeo. E ainda nos queren botar na cara como que iso que é unha mala negociación, cando o importe que nos cede a Diputación ao Concello está cifrada, non sei os datos exactos porque vean aquí no expediente, pero nun 1.700.000, creo. Míreme aí, por favor. Creo que nun 1.700.000. E digo eu, se algo que nos dá a Diputación que lle poñan pegas é que apague, vamos. É que estes señores o que queren é que non funcionemos. Que non funcionemos, é que non fagamos xestión. E a parte da xestión que a Xunta externa, que a Diputación externa, temos lá do Ministerio. E aí están os fondos do IDAE, de 6,5 millóns de euros, a máxima subvención que a pixemos de cero cando chegamos aquí. Non é como a eles que colleron o DUSI que tiñamos contratado nós xa a PricewaterhouseCoopers. Cando nós nos marchamos, deixamos contratado a PricewaterhouseCoopers para facer o DUSI, que cando chegaron eles, se non tuvera contratado polo Partido Popular a Pricewaterhouse, non houberan tido o DUSI. Eso hai que recordarlo. Que eles teñen o DUSI porque o embrión do DUSI contratámoslo nós, por certo, poñéndonos a caldo naquel momento o Partido Socialista, por haber gastado nun contrato menor, non sei se eran 17.000 euros ou algo así. Pois, así é todo, a diferencia entre eles e nós, é que nós, cando chegamos aquí do IDAE, tiñamos cero. Pedímoslo nós de cero, e déronlo, e executamos un plan de 6,5 millóns de euros, máis o que tuvo que poñer o Concello a maiores, 8 millóns e pico de euros, executámoslo nun mandato. Pedímoslo a Europa, perdón, pedímoslo a IDAE, concedéronolo, adjudicámoslo e tramitámoslo en tempo e forma, todo nun mandato. A máxima subvención que se dou nunca na historia de Lalín, a máxima, era o DUSI con 4 millóns de euros, porque eran 5 millóns, pero un tiña que poñelo o Concello, e agora é esta con 6,5 millóns que pon o Estado, e que nós temos que poñer hasta 8,5 millóns. Por lo tanto, a máxima subvención xestionouse neste mandato.
o mismo que a xenda urbana, que somos dos poucos concellos que temos a xenda urbana, que iso ten unha validez enorme para os proxectos europeos, porque a partir de agora, cando pidamos calquer proxecto europeo, terá xenda urbana ou non, na maioría dos casos vai nos dar puntos adicionais. E iso é o que vale, señores da oposición. O que non vale é a cobardía de vir aquí soltar un discurso e largarse, porque iso é de cobardes. Iso é de cobardes e dunha baixeza moral que, desde logo, non lle quería poñer a oposición. Pero como momento de mostras andando, se ti vas a un sitio, falas, e cando che van respostar, non queres oír a resposta, é porque algo tes que ocultar. Porque, claro, é unha miña resposta e veille contar isto todo. E vai dicir que son uns incompetentes e uns incapaces e que en 4 anos o que xestionaron está aí para ver. Contase cos dedos dunha mão. A gran xestión de 4 anos contase co dedo dunha mão. A nosa xestión, en maio daremos conta do recado e diremos a que. A ver se se dá contado cunha mão, con 2 ou con 10 ou 20 maus. Veremos. Por tanto, eu lamento que fagan este tipo de escenificacións, están no seu dereito, pero, cando menos, é unha cobardía política pola súa parte. Porque o que lle dixen a Teresa Varela, que se o pleno ordinario non fora cambiado por petición deles, mañá tocarei o pleno ordinario. E no pleno ordinario de mañán si irían todas estas cousas. Porque, por exemplo, o recoñecemento extrajudicial de créditos son facturas de Fenosa. Non é ninguna cousa estrana. Non é unha subvención estrana. Non é calquer algarada. Son as facturas de Fenosa. Que xa se sabe que precisamente para non ter este tipo de problemas queremos licitar facer unha S para todos os inmuebles, para os máis de 50 inmuebles que ten o Concello de Lalín. Porque somos un concello rico en inmuebles, en patrimonio. Temos un pazo, temos a Casa Consistorial, temos o Lalín Arena, temos pabellós, temos a Biblioteca Bella, temos o museo, temos os 2 auditorios, temos outros 2 no rural. E cada aldea, cada parroquia, ten o seu centro social. Entón, como temos moito patrimonio municipal, pois por eso queremos que a xestión enerxética deses edificios a leve unha empresa especializada. Por eso queremos sacar un concurso. E queremos sacar un concurso precisamente para forrar cartos entre un 20 e un 30% sin subvención. Porque se neste tempo saca algunha subvención IDAE, pedirémola, porque va a ir aberto a que se no tempo que estemos tramitando sale algunha subvención do IDAE, podela pedir. E pode ir. Sabedes por que pode ir? Pode ir pola sencilla razón de que a día de hoxe os concellos poden pedir para os edificios os de menos de 20.000 habitantes. E cortaron en 20.000 habitantes. Entón non entramos. Pero se sobran cartos como van sobrar, porque o Ministerio nunca dá executado os fondos que ten, probablemente faga algunha ampliación e poña, ao mellor, que tamén poden pedir os ayuntamientos de 20 a 50.000 habitantes, que é como era antes no alumbrado público. Entón, se iso ocurre, aínda que nós estemos tramitando todo este proceso da ESE para os edificios, poderemos pedirla, co cal o aforro xa non será entre un 20 e un 30%, senón que será superior, proporcional á subvención que nos den. E se non nos la dan, non nos dan nada, nós ímolo facer igual porque vamos ter en torno un aforro en torno a un 20 ou un 30%, como dixen. E saben unha cousa? Que cando teñamos unha S funcionando, estas facturas de Fenosa que veñen sistemáticamente a recoñecemento extrajudicial de créditos non virá, porque a enerxía pagará a empresa e nós pagaremos ya a empresa, pero de logo con moita máis eficiencia e eficacia. Iso témolo perfectamente claro. Por tanto, eu remato dicindo que eu sei que a calquera oposición, e a nosa non vai ser unha excepción, a nosa oposición non é tonta, e polo tanto sabe perfectamente que o que manca, o que doe, é que o goberno faga as cousas ben. A oposición está endemoniada porque xa nos estaban pedindo explicacións previas a ver que íbamos dicir cando o día 1 non entrar o orzamento. Saleu o tiro pola culata, porque o orzamento vai entrar a primeiros. E xa o PSOE e máis compromiso
se habían adiantado a ver que explicación íbamos dar cando o orzamento non fora aprobado en tempo e forma. Por eso se cabrean tanto cando adiantamos un día un pleno. Non se cabrean porque adiantemos o pleno, van a preparar exactamente igual. O que ocorre é que o que queren ter é unha percha para poder facer unha algarada e facer barullo e para poder minorizar o traballo que fai o goberno, que é moito. E nós somos xente seria. Nós somos xente da que un se pode fiar. E o momento demostras andando. Porque, como digo os argentinos, hai que traballar de pico, entendendo por pico a boca, e pala, entendendo o traballo. A oposición de lei só traballa de pico, de pala nada. E nós temos que traballar de pico e pala. E ao final, imos dar conta do recado, e imos dicir o que fixemos, por que o fixemos, e como o fixemos. E imos demostrar que estes 4 anos con pandemia incluída foi dos 4 anos máis esplendorosos en xestión da historia da democracia en Lalín. Porque se sumamos o que lle quitamos ao Estado, o que lle quitamos por encima do que nos tocaba, o que lle quitamos á Xunta e o que lle quitamos á Diputación, máis os fondos que xestionamos propios para o Concello, vamos demostrar que Lalín, cando este executado o orzamento do ano que ven, é máis lo da Xunta do ano que ven, é máis lo da Diputación do ano que ven, é máis lo do Estado do ano que ven, porque esqueceume dicir a Plaza de Abastos, que nos deron 1.200.000 euros, tamén foron fondos europeos, pero que nos dá o Ministerio. Cando sumemos todo o que nos dá Ministerio, Xunta, Diputación e o que xestionamos no Concello, algún vai quedar boca aberto. E por iso non queren escoitar estas verdades e prefieren cobardemente soltar o seu mísero discurso e logo deixarnos aquí ca palabra na boca. Ben, as novas tecnoloxías teñen de ventaxa que o que estou dicindo estánme escoitando. E podían estar aquí se non foran cobardes para replicarme, pero que como non teñen réplica porque saben que non teñen razón, por iso prefieren poñerse de víctimas, de falsas víctimas, e non ter unha oportunidade de réplica. Por lo tanto, paréceme realmente curioso que eles que encarnaron un goberno pouco eficiente, a prova é que cando cae un goberno con maioría absoluta, os que o sustituyen normalmente aguantan uns aniños, sean bons ou malos. Pero nós volvemos retomar isto solo con 4 anos. Eso non quere dicir que nós fixéramos unha gran xestión como oposición. Porque que me están oindo, que sei que me están oindo, señores da oposición, os gobernos non nos gana a oposición. Os gobernos perdios os que están gobernando. Por tanto, nós, no ano 15, perdemos nós. Non ganaron vostedes, non ganaron vostedes. Perdemos nós. E no ano 19 non ganamos nós, non. Perderon vostedes. Porque tuveron a oportunidade de xestionar durante 4 anos e o pobo de Lalín, que normalmente é un pobo listo, dixo, desto non queremos máis. E por iso nos volveron dar maioría absoluta. É claro que lles doi moito que nos teñamos maioría absoluta e que podamos presumir dela. O problema é que nós facemos cousas e facemos xestión con mayúsculas. E ese é o que se vai notar ao final do mandato. Por lo tanto, non teño nada máis que decir, simplemente que vamos proceder á votación destes puntos que van no orden do día e, lóxicamente, eles, despois, como en vez de estar dando aquí a resposta e a réplica e a contrarréplica, como abortan eso por incapacidade política, é polo que realmente farano a partir da hora. Pero eu teño a conciencia moi tranquila e sei que nestes puntos que van no orden do día non se lle furtou nada á oposición. Nada. Porque o orzamento xeral ven hoxe aquí por culpa de 2 sindicatos. Un deles, o brazo armado do bloque, e outro deles non se sabe. Non se sabe. Desde logo, o que lle podo asegurar é que co PP non ten nada que ver. Non digo que teña que ver cos outros, porque non teño datos, pero é moi estrano. Logo ven a aprobación da conta xeral, que é un trámite despois da exposición pública, e que tamén ten que vir.
E logo ven o recoñecemento institucional de créditos que xa dixen que é o de Fenosa. Logo ven a estrutura de costes para aforrar entre un 20 e un 30% nos máis de 50 edificios municipais. E despois ven o convenio de Diputación que o importe que pon aquí a finca, que é isto, finca Eixo 2. Ben, unha parcela do, así xa o digo en vez de dicilo despois no punto, porque así xa fixen as intervencións de todos os puntos, unha parcela das que nos dá a finca de Moriscade, que nos dá a Diputación en propiedade, que eu quero agradecer públicamente, a parcela 1 está valorada en 894.285,46 euros, e a outra parcela, a 2, está valorada, bueno, finca, máis que parcela, finca, está valorada en 421.311,79 euros. En total, o que nos dá a Diputación para o Concello de Lalín é 1.315.597,25. E iso valorando por baixo. Porque se houbera que comprar eso, veremos se o dábamos comprado nesta cantidade. É sobre todo importante que vamos ter ali un caldo de cultivo adecuado para pedir un proxecto europeo bonito e importante para Lalín, relacionado co turismo. E, lóxicamente, eso significa que nos vamos a proceder, en canto que teñamos, a facer un concurso de ideas. E que xa lle encargo a Begoña de facer unhas bases para un concurso de ideas e que as empresas de toda España ou de fora de España digan que farían ali. E despois, obviamente, quen vai ter a decisión vai ser o goberno de Lalín, seamos nós ou sexan outros. Pero, polo menos, daqui ás eleccións, o que vamos facer é poñer encima da mesa uns pequenos recursos económicos para que xente que queira opinar sobre que facer coa finca Moriscade nos dé a súa opinión. Porque, inda que nós podemos ter unha idea relacionada co turismo, o mellor nos propoñen outra cousa máis interesante que non ten que ver co turismo e que pode ter que ver. Nós, basicamente, o que queremos é que a finca de Moriscade teña que ver con medio rural e con turismo rural, porque ali hai cabalos, ali hai un albergue fantástico e ali hai unha área recreativa. Por lo tanto, co turismo rural vai ter que vir. Pero, a ver que máis lle podemos meter ali a esa casona, que é unha casa que está catalogada, e máis o antigo laboratorio, que inda que foi feito por un laboratorio, aquilo hai que recordar que era unha palleira, era a palleira que tiña a casa, e ten un hórreo fantástico e un forno fantástico. Así que aí miraremos un pouquiño o que facemos, pero, como digo, o primeiro que vamos facer é nada máis firmar o convenio coa Diputación e telo en propiedade nós. O primeiro que vamos facer é convocar un concurso de ideas, que nos vai levar un tempo facelo. Obviamente, neste mandato non dá tempo de facelo, pero a ver se nos dá tempo de convocar un concurso de ideas para, en 3-4 meses, desde que nos pase a Diputación a propiedade sobre ese tema, a ver se nos dá tempo de convocar un concurso, e polo menos que quede convocado o concurso e que a xente agudice o ingenio. Eu son partidario, en vez de dar un mes, que sempre se dá un mes para o concurso de ideas, dar máis, para que a xente que queira facer un proxecto bo teña tempo de esmiuzar as súas entendedeiras e poder poñer algo atractivo encima da mesa, e, sobre todo, que nos fagan varias opcións. A opción A, a opción B e a opción C. Ese é o que queremos facer en Moriscade. E logo, despois, o goberno, salido das furnas de maio, decidirá o que facer con Moriscade. Pero, logo, que é moi atractivo, porque ali son moitas as cousas que se poden facer. As intervencións do goberno, eu creo que quedan máis ou menos resumidas, e, polo tanto, vamos a votar os puntos xa de corrido, salvo que algún de vos que irades apreciar algo, calquera de vos que queira decir algo, porque despois os puntos ímolos ir votando sistemáticamente, porque eu xa fixei unha intervención de máis de media hora e xa quedaron as miñas intervencións compunxidas nunha. Alguén do goberno sobre calquera destes puntos quere decir algo? Sí, eu quero decir. Pois Maripaz ten a palabra.
Bueno, o abandono desta sala por parte da oposición, e isto é o que ten que saber todo o pobo de Lalín, é máis que evidente o interés que mostran eles por traballar por este pobo. En ningún momento se lle pouxo, nin se lle está a poñer ningunha limitación, nin ningunha traba para que fagan e que cumplan o seu deber de fiscalizar, faltaría máis. Consideramos que como oposición que son, sí que teñen que ter todos os mecanismos para que esa labor de fiscalización hasta este goberno o poidan facer á perfección. Entonces, faltan a súa verdade e eles saben perfectamente que faltan a verdade nas súas palabras. O feito de que pediran 8 minutos para intervir e se lles permite por parte da Presidencia xesto desa boa disposición que ten o Goberno. Para que piden eses 8 minutos? Para en 8 minutos agrupar todos os expedientes que se traían hoxe a este pleno. Parece que o interés máximo que tiñan era vir a este pleno, un pleno que hai que recordar que tamén foi pedido por parte da oposición que os plenos extraordinarios foran retribuídos. Este goberno aceptou esa petición que fixo a oposición, que se lle recoñecera a asistencia aos plenos, e esa asistencia eles demostran ese trato galante que queren demostrar ao pobo de Lalín en vir aquí 5 ou 10 minutos e coller e levantarse. O pobo de Lalín é o que ten que saber. O pobo de Lalín ten que saber que a oposición ven aquí sin argumento, sin un argumento para debatir o grupo de goberno e sin un argumento donde a esta xestión deste goberno non teñen nada que decirlle. O que sí dicen e demostran, porque non o dicen, pero demostran, porque nós, como goberno, non pretendemos, nin queremos, e entendemos que é así, porque forma parte do seu xogo político, non queremos que nos recoñezan o que estamos facendo. Pero o pobo de Lalín sí ten que saber que eles o que gozan é de rabia, de rabia manifesta e que lles senta mal o que Lalín está medrando. Iso é o que eles demostran e é o que lles doe que Lalín medre, que Lalín progrese e que Lalín que se siga mantendo como concello de primeira categoría con unhos servicios de calidade altísima e recoñecidos non pola oposición, pero recoñecidos por foráneos e extraños. E quero tamén aproveitar este turno de palabra que me cede a Presidencia para aclarar, porque as palabras se levan hasta onde se queiran interpretar e hasta onde a audiencia que nos está escoitando o quere interpretar. Esta que vos fala en calidade de concelleira de Facenda nas comisións informativas en ningún momento dixen o que pretende a oposición colocar. Esta persoa o que dixen, e o sigo repetindo, é que o goberno de Lalín asumía a decisión de convocar o pleno que se convocou, máis lexos do que pretenden colocar a oposición. En todo momento, eles sabían que este pleno se celebraba. Faltan a verdade tamén cando dicen que non fomos rigurosos. Os documentos da Conta Xeral e do Orzamento están nos expedientes desde o momento que existen como tales. Teñen ao mesmo tempo que nós acceso á información e á documentación que figuraba. O orzamento pechou onte o plazo para presentar alegacións ás 12 da noite, igual eles que nós, como goberno. Tiveron tempo hasta ese día, hasta onte, de revisar e de comprobar a documentación. As alegacións, pregúntense eles, porque se presentan tamén no último día e no último momento. Pregúntense a oposición, porque os sindicatos o presenten. Tiveron marxe insuficiente para presentalo no primeiro, no segundo e no 10º día, e non esperan ao último día para presentalo.
Faltan a verdade cando dicen que non puderon acceder ao documento DS. Non é así. O documento DS xa, por un trato de deferencia, de responsabilidade e de transparencia e de democracia ca oposición, este luns, o día 26, os responsables da empresa que fixo e levou a cabo o estudio que hoxe se traía aquí, se fixo unha videoconferencia para que tuvesen a oportunidade de escoitar e de facer todas as preguntas que estimaban oportunas para poder traelo a este pleno desgranado e sin ningún tipo de dúbida. É certo que o expediente de recoñecemento extrajudicial se presentou no último momento porque foi cando quedou informado e tramitado en intervención. É un documento habitual e que se revisa, si se quere, en 5 minutos, non ten máis. E falta a verdade a señora Teresa Varela cando me menciona e me dice que hoxe que tiña un problema e que casi nas súas palabras interpreta que por parte deste goberno que houve un bloqueo nese expediente. A petición tamén da oposición e cedido por este grupo de goberno se creou un expediente en Gestiona única e exclusivamente para que desde o luns tivesen acceso aos documentos e aos expedientes que iban a este pleno. Eu esta mañán, cando me chamou a señora Teresa Varela, inmediatamente chamei aos servicios informáticos e me consta que o responsable de informática que hoxe estaba no Concello se puxo en contacto con ela para a ver que problema tiña. É certo que é un problema que non sabemos que ocorreu máis lexos de ningunha indicación por parte do goberno de que bloquearan ese expediente, pero tamén sin ter unha razón por parte dos servicios informáticos porque estaba bloqueado. Descoñecemos se os restantes membros da oposición encontraron con ese problema, pero o que é evidente é que este goberno non bloqueou. Que queiran demostrar que solamente tuveron 50 minutos, parece mentira que eles estivesen gobernando nesta casa. Eso non é mentira. O que si é evidente é que a súa labor de xestión debía de estar máis na rúa e nas redes sociales porque si se demorou a convocatoria deste pleno non foi por decisión deste goberno, senón foi porque as cuestións técnicas e trámites administrativos non puderon ser antes, non porque este goberno non o quixera ter convocado a primeira hora da mañán. Abandonaron o pleno por esa cobardía, esa rabia e esa falta de rigor e esa falta de argumento para rebatir o traballo deste goberno. Pero veremos, como é habitual, que ese tempo sí que o destinan ás redes sociales, que parece ser que é o que máis lles gusta, esconderse detrás de unha cámara, esconderse detrás de unhos medios e non dar a cara aquí, neste salón, donde se debaten e se defenden os intereses de todos os lalinenses. Moitas gracias, Maripaz. A verdade é que o momento de mostras andando, a mentira ten as patas moi cortas, sempre. E agora non é unha excepción. Por tanto, verase, dentro de pouco tempo, que proxecto queren para Lalín os veciños de Lalín, e decidirán a partir de maio quen goberna esta casa, si nós ou eles. Obviamente a decisión vai estar nos veciños e veciñas de Lalín. E eles que están intentando, sencillamente unha cousa, están intentando, a través da súa demagoxia e a través das súas actuacións pueriles, queren intentar demostrar que nós non somos un goberno de xestión, cando nos presumimos do contrario, de ser un goberno de xestión con mayúsculas. E, sobre todo, que cando falan de transparencia, a verdade é que pouca memoria teñen, e que frágil é a memoria. Poñolle só dous exemplos que se me ocurren agora así a bote pronto. Eu recordo que o asesor que nós tiñamos, o señor Vila, Manuel Vilariño, estaba traballando connosco no anterior mandato. E lembrome cando lle fixeron un decreto que non podía salir da pante cero.
Eso témolo por escrito, non é que mo dixeran de palabra, non. Fixeronlle un decreto dicindo que non podía subir a planta unha, nin dúas, nin tres. Se nós fixéramos ese decreto, hoxe, que pasaría? Ardería Troia, pouco menos que éramos como a Hitler. Antonio? E Antonio, sí. Antonio Rodríguez tamén. Sí. Bueno, dime aquí os concelleros que tamén Antonio Rodríguez. Pero fixeronlle un escrito, e Antonio era concejal. Eu do Antonio non o teño... Bueno, Antonio era concelleiro. E resulta que tiñan o que dicir que estuvera solo no seu chiringuito. Nós polas tardes non podíamos vir ao noso departamento, moito menos os fins de semana. Eles agora andan como periquito por su casa. Veñen ás 10 da noite, ás 11 da noite, dá igual. E nós non lle dicimos nada, porque nos parece normal, pero a que a nós non nos deixaban. A mí non me deixaban vir ao despacho do Concello pola tarde. A mí non me deixaban vir un sábado ou un domingo. Nós a eles deixámoslle. Por que? Porque somos máis democráticos que eles. Pero eles dicen que non. Se a mí se me ocurre facerlle un decreto a algún concelleiro da oposición que non pode salir da planta cero, arde Troia. Eu creo que nos levan hasta Bruselas, como mínimo. Por lo tanto, eu creo que en transparencia non nos poden dar ninguna clase. E logo, cando nos pedíamos xuntas de voceiros, a ver cantas se convocaron. A min, cando a oposición me pide unha xunta de voceiros, mas as que quixemos convocarnos, convocámolas todas. Todas as xuntas de voceiros que me solicitou a oposición, convoqueinas todas. E as que eu quixen facer, tamén as convoquei. Faltaría máis. Pero é que o ano pasado, no anterior mandato, sabe Dios a cantidad de reunións de voceiros que pedín, e está aí para ver as que me concederon e as que non. Por tanto, quererte acusar a ti do que eles son incapaces de non, ou sea, que eles que fan eso multiplicado por 100, realmente hai que ter moito rostro político. Pero eles eu creo que eso que lles importa pouco. Así que, no seu momento, nós podemos demostrar, o que dixemos podemos demostrar con feitos e con papeles. Eles non sei se o darán demostrado. Vamos a votar, entón, dicir unha cousa. Dicir que neste orzamento os concelleiros con decisión exclusiva e o alcalde teñen o sueldo conxelado, porque non se dixo. Teñen que dar o sueldo conxelado. É dicir, todos os ministros, o presidente do goberno incluído, e de prácticamente todas as administracións, subiron o sueldo o mismo cos funcionarios. Bueno, pois nós conxelámoslo. E sabedes por que conxelamos? Non porque consideramos que fora injusto, que a min pareceme de xustiza, que nós deberíamos, os que temos dedicación, coller a mesma suba cos funcionarios. Pero sabe por que non o fixemos e por que conxelamos? Porque temémonos que realmente, pois, furan decir, unha vez máis, darnos caña a nós cando todo Dios fixo exactamente igual. Porque o goberno do Estado subiron o sueldo, os ministros e Sánchez. Os gobernos das autonomías, 3/4 do mismo. Os alcaldes, prácticamente, casi todos. Municipes que conxelaran o sueldo, poucos. Por nós, o sueldo do ano 23 vai ser exactamente igual co sueldo do ano 22. Por tanto, hasta que acabemos este mandato, que é onde podemos dar conta do recado, hasta maio, hasta o 12 ou 13 de xuño, que é cando deixaríamos de estar aquí se perdemos as eleccións, hasta aí imos cobrar, obviamente, imos cobrar exactamente igual que no ano 22. Que creo que sería de xustiza poder aplicarnos o mesmo cos funcionarios. Pero non entro neses temas porque, obviamente, pois, se non o facemos non van dicir nada, e se o facemos sabe Dios o que diría. Eu creo que aquí Maripaz lles explicou con puntos e señais, díxolle o que non querían oír, porque os tratos son os tratos, e nós somos serios nos tratos, aos veciños nos remitimos, nós somos serios nos tratos. Daqui para diante, como hai moito ardor guerrero, motivado pola cercanía das eleccións municipais, o que vamos facer é que calquer pacto que fagamos coa oposición, ou queira a oposición facer connosco, ou nós coa oposición,
se se chega a un acordo, vaise rubricar por escrito. Vaise facer por escrito. E un técnico municipal vai dar fe dese acordo que temos entre os distintos grupos políticos. Así que non vamos a facer xa máis acordos de palabra, solamente con esta xente que ven e lanza o seu mensaxe para colocar o seu produto e non escoita o que ten que dicir o goberno, non vale outro método. Calquer cousiña que se pacte, porque ao mellor alguna hai que pactar, que eu non escapo delo, de feito, se hai algunha cousa interesante, eu convocareinos, virán ou non, pero eu convocareinos para poder facer, por así decirlo, algo que lle conveña ao pobo de Lalín. Se chegamos a algún acordo, vámoslo poñer por escrito. E se alguén pide un cambio da data de algunha cousa, ímoslo poñer por escrito. E ímos dicir que non pide e que non está de acordo precisamente que foi o que ocorreu aquí. Nos co pleno ordinario mañá, que era cando estaba fixado, se a oposición non solicitara adelantalo, arreglábamos todo perfectamente, en tempo e forma, sin ningún tipo de problema. Como xa fixamos as intervencións todas xuntas, imos votar, digamos, sumamos os puntos todos, condensamos os puntos na intervención de Paz miña. Alguén do goberno, con respecto a estes puntos, quere dicir algo? Ninguén quere dicir nada? Perfecto. Pois entón vamos a votar. En primeiro lugar, votamos o punto 2, que é o expediente 4512 de 2022, que é o orzamento xeral do Concello de Lalín para o ano 2023. Votamos. Votos emitidos 11. Si 11, queda aprobado por maioría absoluta. Punto 2. Aprobación da conta xeral do Concello de Lalín. Punto 3, perdón. Punto 3. Expediente 2968-2022. Aprobación da conta xeral do Concello de Lalín correspondente ao exercicio 2021. Votamos. Votos emitidos 11. Si 11, queda aprobado por maioría absoluta. Punto 4. Expediente 5614 de 2022, recoñecemento extrajudicial de créditos, número 41 do 2022. Votamos. Votos emitidos 11, si 11, non ningún, abstencións 0, queda aprobado por maioría absoluta. Punto 5. Expediente 5394-2022, estrutura de custes do contrato denominado Servicios Enerxéticos dos Edificios Municipais do Concello de Lalín e fórmulas de revisión de prezos das prestacións P1, P2 e P3. Eu que lle pediría ao secretario se é posible que este punto está redactado en castelán que se faga en galego, aínda que ao mellor podes poñer en galego ese punto? Non. Ben, pois entón o secretario di que non se pode poñer en galego, queda en castelán. Vale. Porque hai que mandar á Unión Europea. Vale. Sí, porque isto tamén é algo que non... Moitas veces, cando queremos falar do galeguismo malentendido, de facer o que eu digo non o que eu fago, ocurren estas cousas, que ás veces aos ministerios ti tes dereito a mandarlle as peticións en galego. Co cal, cada ministerio tiría que ter ali un traductor. Como non teñen traductor, o que ocurre cando algún concello cenutrio manda algo en galego é botalo directamente á papelera. Esa é a verdade absoluta. O que pasa é que non se pode decir, pero é a verdade absoluta. Se ti mandas ao ministerio un documento en galego, no 90% dos casos non cho len, porque non che van poñer un traductor, porque o director xeral de turno, ou o director, ou o xefe de servicio, ou o que sea, pois xa non perde un minuto. Entón, salvo que queiras que non che concedan nada, entón mándalle un galego, pero se ti lle mandas a un ministerio, inda que tes todo o dereito do mundo, que quede claro, a mandalo en galego, porque é o que dice a norma, a realidade é que se o mandas en galego tes moitas menos posibilidades de que cho acepten que así está en castelán. Isto, obviamente, pois,
ocurre 3/4 do mismo, por eso o vamos facer en castelán, non porque sexamos menos galeguistas que a ninguén, que esos galeguistas que moito de pico e pouco de pala. Votamos o punto 5, entón. Espera que poña aquí a votación. Votemos. Quedou enganchado, iba todo ben. Viz. Viz, bloqueouse a pantalla. Estábamos votando o punto 5. De tener votación e vou poñer a segunda votación, pareceche? Creo que a ver se agarra. Sí, pero a mellor gardou unha mal. Gardou 11 de 11. Gardou unha ben? No. Falta uno. Falta un. Vamos a votar por segunda vez. Pon 10 votos. Falta un. Cal falta? O de? Ali pon 10, pero están marcados todos, Ali está marcado o Cesario, do Pablo. Non emitidos 11. A favor pon 10, pero, sin embargo, o marcador si é 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí están marcados os 11, Aquí están marcados os 11. Aquí están marcados os 11, sí. Cesario, Pablo, Karen, Avelino, Raquel, Bernardino, Begoña, Carmen, e un servidor, e Paz. Aquí están marcados 11. No, pero aquí son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cerca de aquí. Está encima da de... Sí, de Raquel está encima de Raquel. Sí, de Raquel está encima de Carmen. Vale, sí, César. Punto 5, entonces 11 votos emitidos, 11 votos a favor, queda aprobado por maioría absoluta. O punto 6 é o expediente do convenio entre a Diputación Provincial de Pontevedra e o Concello de Lalín de formalización da transmisión de titularidade mediante mutación de manial subxectiva de parcelas da finca de Moriscade para a execución do proxecto Espacio Moriscade. Isto ímolo votar, pero antes de votalo, quero dicir algo que non dixen, e é que hai que, de ben nacidos, a ser agradecidos, e teño que agradecerlle á Diputación todo este proceso, porque nós tiñamos cedido parte onde está a Espadeza, onde está o Club Hípico, onde está o Vicente Agulló, en máis a área recreativa, tiñamos cedido por 30 anos, que deben ir gastados 20 e pico, xa pouco deben faltar pos 30. Entón a Diputación díxome que queres ampliar a concesión, a cesión, ou queres que podelo ter en propiedade. Entón, eu dixo, home, se podo ter en propiedade, mellor en propiedade. Entón, a Diputación que o tiña dunha maneira de propiedade, o que fixo estaba en demanial, e o que fixo foi poñelo en propiedade, co cal nos pode pasar a propiedade a nós. Por lo tanto, en principio, o que ocurre é que todas estas partes da finca que nos ceden quedan en propiedade para sempre para o Concello de Lalín. Non é que nos cedan para que fagamos ali o que queiramos durante 30 anos, porque parece que 30 anos duran moito, pero ali fixemos o albergue, é malo o Club Hípico e a Espadeza, e ao mellor dentro de 5 anos caducaba a concesión. E sabedes que significa se caduca a concesión? Significa que a propiedade que haxa ali pasa a ser da Diputación. Home, é moi difícil que o fixeran, pero poderían. E así xa nunca máis. Aquilo vai a ser como calquera outro edificio municipal, de propiedade municipal. Entón, vai a ser de pleno dereito membro vai a ser propiedade do Concello de Lalín. E, como digo, teño que agradecelo que os técnicos fixeron un traballo que levou ano e pico, os técnicos da Diputación,
para pasalo dunha fórmula a outra e poder facernos a cesión en propiedade. E aínda que non é a responsable política da finca, eu quero agradecerlle a Paula de Silleda o esforzo que fixo para que isto sexa realidade. Por lo tanto, quero agradecerlle públicamente, porque me consta que cando a chamei por ese fin, sempre tuve en cumprida resposta e sempre falou cos técnicos para que, oportunamente, fixeran as modificacións que había que facer e hoxe se chegara a este acordo. Así que o meu agradecimiento a Paula e, por suposto, tamén a presidenta da Diputación e ao diputado delegado. Como isto xa está, estímulo votar agora. Votemos, entón. Trancou, Trancou. Isto tens que volver chamar alá, porque iba ben, pero estes dous últimos puntos. Votade por se acaso, a ver se despois lle damos a detener votación ou marca. Votade todos, votadestes todos. Votastes todos. Begoña, ti votaches. Entón, vamos a dar aquí a ver detener votación, a ver se o marca. Xusto, o mesmo. Ahora marca ben, ahora marca a favor, que conste que antes tiña 11 sís e só marcaba a favor 10, Entón, Viz, eu creo que é cuestión de que revisen. É porque está pintando. Non, está pintando o que ti queres, pero aí puñía a favor, ahora pon 11 a favor. Antes puñía a favor 10, e había 11 sís. Por lo tanto, eu non sei se o pinta ben ou pinta mal, pero o que é certo é que non estaba ben. Entón, é conveniente que se arregle o antes posible. Bueno, levanto o pleno desexándolle a todos os que nos están vendo ou escoitando feliz Nadal, que dé unha voltiña por as aldeas de Nadal, que vale a pena, aínda que chova. Os días que non chove está habendo unha morea de xente, está vindo xente de todo Galicia, está vindo xente de fora de Galicia, e todos marchan moi contentos. Por lo tanto, cando a oposición non nos quere recoñecer nin a sal nin o pan, teño que dicirlle unha vez máis que nós estamos moi orgullosos do que facemos, incluso de cousas como a aldea de Nadal, que non estaban no noso programa electoral. Algo que non estaba no noso programa electoral é que resultou un éxito. E eu creo que, ás veces, quero pensar que o avinagramento que ten a oposición e o demostra levantándose dos plenos, é precisamente porque nos están indo as cousas ben, porque estamos acertando, é porque a xente de Lalín está dicindo que o goberno facemos ben, é porque a xente de Lalín está dicindo que temos un pobo limpo, é porque a xente de Lalín está dicindo que facemos as obras ben, é porque a xente de Lalín está dicindo que nunca tanta xente na Navidad veo a Lalín como agora. É máis que vai seguir vindo, porque as aldeas de Nadal viñeron para quedarse. Por lo tanto, eu sei que esas cousas, ao mellor a oposición, lle poden molestar. Por iso, quero pensar que o que é beneficio, ás veces, o que é beneficio para o goberno non é para o goberno, é para toda a corporación. Porque que as aldeas de Nadal vayan ben, debe enorgullecernos a toda a corporación, non só ao goberno. A xente que está vindo, que non viría se non fora polas aldeas de Nadal, que se nos empezan a considerar como un atractivo dos importantes de Galicia. Onte eu vía nun xornal, a nivel nacional, que das 12 cousas que había que ver en Galicia, en Nadal, a parte das luces de Vigo, había 12 cousas, e unha desas 12 cousas eran as aldeas de Nadal do Concello de Lalín. E asegurolle que non fixemos ninguna xestión con ese xornal. Pero é que eu non aspiro a que sea unha das 12. Eu aspiro a que sea a que este entre as 3 cousas máis visitadas en Galicia. E conseguiremoslo, non teño ninguna dúbida. O camiño témolo claro. Se non fomos máis alá, é porque non tuvemos fuelle económico. Pero cando haxa fuelle económico, xa veremos un mercado de Nadal, xa veremos aquí diante do Concello na Plaza de Galicia unha gran aldea, porque hai espacio, unha gran aldea que pasará a ser a 7ª, ou incluso no Parque en Europa, encima do Parque en Europa. En definitiva, imos ver moitas cousas
que agora non se poden ver, pero que a idea témola clara onde queremos ir e o que queremos facer. E ao fin e ao cabo, un goberno o que ten que ser é responsable dos seus actos, dos que acerta e dos que non acerta, pero eu creo que a intención deste goberno en todo momento foi que o pobo de Lalín tuvese, como decíamos no noso lema, o mellor para Lalín. Desde que chegamos aquí o 13 de xuño do ano 19, estamos tratando de que este goberno sexa o mellor para Lalín en todos os eidos. Non os conseguiremos e noutros non. Desde logo, nada pode dicir que non se fixeron cousas, Nalgúnas acertaríamos máis, noutras menos, pero cousas fixéronse. Porque, claro, se non faz nada non te equivocas, que foi o que fixeron os outros durante 4 anos. Non fixeron casi nada, entón tamén tuveron poucas posibilidades de equívoco, porque, claro, o que non fai nada, acerta. Pero non é rentable para o povo. Dicíamos yo aquí nun pleno que ás veces os gobernos, a carestía dun goberno mídese pola xestión que fai. Porque se cobras pouco e non faz nada, é moito mellor que cobres algo máis e fajas cousas, porque a rentabilidade está aí. Boas Navidades, bo fin de ano a todos, tomade o alcohol xusto que dedes aguantado, sin pasarse, e se non tomedes alcohol ainda moito mellor, e que o ano 23 veña cheo de ledicia e felicidade para todos. Moitas gracias e levantamos a sesión.